Bos días. Hoxe enterámonos de que o vindeiro día 18 os veciños da rúa Carretas, onde está a oficina do peregrino, pois terán unha reunión, digamos que para falar dos problemas que xeran os peregrinos que van chegando a Santiago. O de sempre, ruídos, máis lixo, comportamentos incívicos, unha serie de problemas que os vimos acarreando desde fai moito tempo. E sobre isto hai que reflexionar tamén, porque os que sempre buscan o confrontamento, os que máis alá de aportar o mellor algunha idea, o que fan é, digamos, resaltar a problemática, facela máis gorda, engordala, bueno, pois sempre falan de turismofobia, esa horrible palabro que realmente non é verdad, porque cando un ve a un turista pola rúa ou a un peregrino pola rúa e ve que está interactuando cos de Compostela de toda a vida, pois os de Compostela de toda a vida intentan axudalo. Pois se lle teñen que dicir dunha rúa, pois o van a dicir, e se lle teñen que incluso acompañar, pois o van a acompañar porque lo vamos facendo pois décadas. Entonces non existe tal turismofobia, pero sí existen eses problemas. E hai que diferenciar dúas cousas na xente que chega a Santiago. Hai que diferenciar, por un lado, os turistas, é dicir, esa xente que ven con intención de disfrutar da cidade e da contorna, incluso de Galicia, xente pois que pode chegar en coche, en autobús, en tren, en avión, que pode vir nun grupo previamente bueno, pois preparado, non sei. Ese é o turista real. Ese realmente é un turista, e un turista que chega con unha sensación moi clara. Cheguei a un sitio para disfrutar, para pasar uns días entretidos, para ver cousas, para pasalo ben. Sin embargo, o outro é o peregrino, que non é un turista, é un peregrino. A súa viaxe comezou hai moito tempo. A súa viaxe leva días camiñando e chega cunha sensación completamente distinta. O cambio é de 180 grados, porque mentras que o turista chega para a ver que fago, a ver que disfruto, a ver que atopo, o turista chega coa sensación, o peregrino, quero dicir, chega coa sensación de acabouse. Aquí remata o que vin a facer. O que comecei cando saín da casa remata aquí. É dicir, chega con unha sensación completamente distinta. E aí podes atoparte con distintas reaccións. Uns o mellor intentan alongar esa aventura pois facendo festa, saindo pola noite, intentando, digamos, manter ese ambiente de diversión, de aventura que veñen durante varios días, digamos, cociñando. E aí o que tamén o mellor pois non é que se deprima, pero si ten esa sensación de final, de que rematou e de que agora que? Despois de 3, 4, 5 días ou máis camiñando 10 horas diarias, reflexionando, pensando, falando cos que veñen conmigo ou solo, chego e rematei, xa estou aquí, agora que fago? Bueno, pois é un peregrino moi distinto, o peregrino é un turista moi distinto. Que se pode conseguir? Bueno, os primeiros está claro, os turistas o que hai que darlles é realmente demostrarlles que Santiago ten moito máis que a zona vella, demostrarlles que hai moitas cousas que ver, porque ao longo do ano temos semanas do libro, temos obras de teatro, temos concertos casi todas as semanas, temos festivais de todo tipo. Bueno, eso hai que poñelo en valor, non é só Santiago polo patrimonio, sino toda a cantidade de cultura que sae cada semana, que se expón cada semana e que hai que disfrutar. Hai que conseguir ver os turistas na Casa da Balconada, en Fonseca coas exposicións, no Museo dos Peregrinos, pero hai que conseguir velos na Capitol, na Riquela, nos pubs, é dicir, que realmente coñezan a cidade, a vivan. E cos peregrinos hai que conseguir algo moi distinto. Hai que conseguir que se decaten de que, efectivamente, rematou o camiño e agora teñen que cambiar o chip. Agora xa non son peregrinos, agora son turistas, e como turistas teñen que ter outra actitude. Iso é moi complicado. E hasta agora o que se intentou foi, digamos que antes de chegar a Santiago, lanzarlles unha mensaxe nos distintos albergues do camiño. Non acabou de funcionar, e non acabou de funcionar porque a ti poden mandarche unha mensaxe pola mañán cando sales do albergue, pero despois de 10 horas camiñando, do que menos lembras é de ese
de esa mensaxe que te mandaron. Entonces, que se pode facer con eso? Bueno, pois ao mellor hai que falar cos propietarios ou cos recepcionistas dos albergues de Santiago, das pensións, dos hostais, de eses espazos de incluso pisos turísticos legais, evidentemente, todos eses espacios onde van a parar eses peregrinos, porque a media de gasto dun peregrino está entre 30 e 50 euros. A media normalmente está aí. É dicir, non son xente que gaste moito diñeiro, e iso lévanos a uns sitios donde durmen moi determinados, que son os primeiros que teñen un contacto con eles, que son os primeiros que lle poden explicar: "Mira, estamos tendo problemas con esto, se vades estar aquí uns días, por favor, tede cuidado, a xente está enfadada, intentar ser de outro xeito, podedes mirar isto, podedes mirar aquelo, podedes facer ir a este concerto, esta semana temos isto", é dicir, unha implicación por parte da xente dos albergues, das pensións, dos hostais máis pequenos, que son os que realmente reciben a ese tipo de turistas, mesmo os supermercados, porque todos sabemos que os turistas os peregrinos nunha gran parte cando chegan non van a restaurantes, pode que fagan unha comida porque o teñen preparado, previsto, pero normalmente van aos supermercados, pois é un sitio tamén, temos que asumilo e temos que actuar en consecuencia. Creo que é moi importante empatizar coa co sentimento co que chega a persoa á cidade. O sentimento do turista é evidente, chego para ver, para disfrutar, para saber, pero o sentimento do peregrino é rematei, acabei, e iso é un pouco o que hai que mudar, esa sensación de non acabaches, chegaches e agora tes que cambiar o chip. É complicado. Ao mesmo tempo que se fai todo isto, evidentemente hai que reforzar pois, a policía local, os protección civil, os voluntarios ou os contratados que efectivamente tamén vixíen, estén aí, seguro que os máis maiores botan de menos os serenos que pola noite, bueno, pois servían de moito, non só para abrir as portas aos que olvidaran as chaves ou non estaban para usalas, sino que servían tamén para, digamos, que manter un certo control. Pois mellor temos que volver a ese tipo de solucións, non, digamos, para poñer multas ou para facer ese tipo de cousas, senón como medida disuasoria. Tamén todo é combinalo, pero creo que o máis importante é empatizar e entender como chega cada persoa que chega á cidade.